Pontevedra non será a capital española da gastronomía no ano 2023, pero a cidade non renuncia á marca que creou para refrendar a súa candidatura. Pontevedra Capital Gastro seguirá moi viva o vindeiro ano. Yo creo que Capital Gastro 2023 sí que ofrece un proyecto muy sólido, muy bien pensado, muy bien planificado, muy aterrizado al territorio, muy aterrizado a la identidad del territorio, contando con los actores claves. Baixo o seu paraugas volverán eventos como a Festa das Cunchas ou a Boa Fest ou Mestizaxes, pero a idea é ir máis alá para converter a Pontevedra nun referente do turismo gastronómico. Porque la gastronomía es uno de los factores claves que impulsan al turismo de calidad a visitar un territorio, porque la gastronomía también es un elemento clave de dinamización de la economía de un territorio, porque la gastronomía y todo aquello asociado al turismo gastronómico nos permite generar una marca. Con este obxectivo xa están definidos os eixos do plan de traballo pro vindeiro ano: a gastronomía responsable, a sostibilidade, a dieta atlántica e a innovación marcarán as diferentes actividades que se desenvolvan. Unha das novidades será o evento M2 Música e Marisco. En el espacio gastronómico haremos un concierto con un marisco de temporada que, bueno, de momento estoy hablando así de forma muy genérica, habría que especificar, pero bueno, también va a haber lo que permite que de ese dinero también de Pontevedra Capital Gastro, de fondos Next Generation, nos sirva también para dinamizar el espacio gastronómico. Qué buena falta le hace. Tamén está previsto xerar experiencias con produtos con selo de calidade, presentar unha guía de produtos de tempada e asistir a feiras gastronómicas e turísticas. Trimestralmente se van a estar realizando diferentes actividades y estas actividades nos van a ayudar a varias cosas, a que el propio sector tenga más conocimiento del producto, de los productores, de cómo ofrecer servicios y negocios responsables, lo cual nos va a llevar a una mayor profesionalización de nuestro sector. O que aínda non está claro é se Pontevedra volverá a competir por ser capital española da gastronomía no ano 2024. Segundo Blanco, é algo que aínda están a analizar.